Bueno, bos días. Empezo. Rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. En primeiro lugar, dous nomeamentos polo Consello da Xunta de Galicia. O primeiro, o Consello se aprobou o nomeamento de Rosa María Crujeiras como a nova reitora da Universidade de Santiago de Compostela. Como saben, é a primeira muller na historia da Universidade Galega en asumir o cargo de reitora. Por suposto, desexámoslle a mellor das sortes e toda a colaboración que tivemos co equipo reitoral anterior agardamos, desde logo, mantela, se pode ser, que seguro que sí, aumentala en beneficio da Universidade Galega e de Galicia, e tamén quero aproveitar para darlle as grazas e agradecerlle a súa colaboración, a lealdade institucional do reitor saínte Antonio López. Decía que había dous nomeamentos. O segundo nomeamento, o Consello aprobou o nomeamento de Xiana Fernández Albor como nova presidenta do Padroado do Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia. É licenciada en Ciencias Ambientais, técnico superior en Xestión e Organización de Recursos Naturais, divulgadora científica, unha amplia trayectoria. Neste cometido participou en varios proxectos internacionais, con universidades tamén e institucións a nivel internacional e, polo tanto, desexámoslle sorte nesta nova etapa e agradecémoslle tamén a Fernando Garrido, que deixa o cargo, polo traballo realizado durante todos estes anos. Pasando aos asuntos ordinarios, o primeiro, un balanzo, non exactamente un acordo, que presenta, pero moi acaído nestas datas, a Consellería de Facenda, sobre as deducións as rebaixas fiscais que ten en marcha Galicia. Saben que este mércores empeza a campaña da renda. Como na Xunta levamos apostando por moitos anos por implantar rebaixas fiscais, non subir impostos e baixalos sempre que podemos, pensamos, a Consellería de Facenda, que é un bo momento para facer este balance. Fomos a primeira comunidade en equiparar no IRPF as familias de dous fillos coas familias numerosas de tres. Agora mesmo se benefician 190.000 familias en Galicia destas deducións. Siguen vixentes as deducións por nacemento, adopción e acollemento familiar. Tamén as rebaixas fiscais para os menores de 35 que vivan de alugueiro e para os propietarios que rehabiliten vivendas nos cascos históricos. Estos son algúns exemplos. En global, os datos os avaliados no Consello, por este informe que presenta a Consellería de Facenda, revelan que os beneficios fiscais aplicados pola Xunta de Galicia, contados solo dende o ano 2022, van permitir a cada contribuinte galego aforrar nesta campaña que empeza unha media de 473 euros por declaración. E o aforro total das persoas que declaren en Galicia polas deducións en vigor nesta campaña, nesta declaración que se pode facer a partir do mércores, vai ser de casi 50 millóns de euros. Algo máis de 47 millóns de euros van a aforrar os galegos nesta campaña polas deducións que ten en vigor a Xunta de Galicia. Vanse aplicar por primeira vez novos beneficios fiscais que implantaron e aplican na declaración deste ano. Por exemplo, a deducción do 15% pola compra de libros de texto e material escolar, ata 105 euros por alumno, ata un 15% dos custos de reformar unha vivenda baleira para poñela en alugueiro, ou a posibilidade tamén de descontar ata 500 euros no caso de arrendar un piso que non estivera en uso. Tamén se van poder deducir as axudas dirixidas aos pacientes con ELA, as que dá a Xunta de Galicia, ou tamén os afectados pola talidomida e, por suposto, os afectados pola vaga de lumes non terán que cotizar polas axudas recibidas da Xunta de Galicia. Cambio de acordo de consellería, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe renovamos o convenio que dende hai anos se mantén a tres bandas entre a Xunta de Galicia, o Parlamento e a Universidade de Santiago para ampliar, para manter e para ampliar os recursos xurídicos en galego que están aloxados na plataforma lex.gal. Destiñamos 105.000 euros este ano para manter este repositorio de recursos xurídicos en galego e para incluir novas posibilidades. Este ano a novedade é un motor baseado na inteligencia artificial para poder aplicalo nas búsquedas e nas descargas que se fagan nesta plataforma lex.gal. A proposta do Consello de Medio Ambiente cambiou de acordo, hoxe aprobamos iniciar os trámites para construir o que vai ser o primeiro centro de protección animal de Galicia, que vai estar situado no Concello de Curtis. O investimento van ser 4,5 millóns de euros e capacidade para albergar, ata 300 cans e 200 gatos. 2.000 metros cuadrados de instalacións que contarán con área de cuarentena, maternidade, hospitalización e de illamento cando sexa necesario. Esto respecto era un compromiso de construción, aprobámoslo hoxe, do primeiro centro de protección animal, respecto a compromiso de habilitar parques caninos nas cidades galegas, decir que xa está o de Ferrol, e este ano esperamos comenzar as obras en Pontevedra, Lugo, Santiago e Ourense. No caso de Pontevedra xa está redactado o proxecto na zona da Parda, nunha parcela cedida polo Concello. Estamos rematando de redactar o proxecto en Lugo, no Parque de San Sillao, e agora mesmo estamos en fase de avaliación da localización que propuso o Concello de Santiago e agardando unha nova ubicación. Había unha, pero despois hubo que cambiala, porque a voluntade do Concello, unha nova ubicación que o Concello de Ourense se comprometeu en suministrarnos inmediatamente en cando este se avaliará e se fará o proxecto correspondente si é válida. Os Concellos de Vigo e Coruña, a pesar de a Xunta terse dirixido a eles nese sentido, non, polo menos ata agora, non manifestaron o seu interese en ter un parque canino construído pola Xunta de Galicia. Bueno, de seguir así a situación, estamos avaliando atender recursos, peticións, ofrecemento de terreos de concellos de vilas, non concellos máis pequenos que as sete cidades, onde en principio era a nosa idea facelos, e poñeríamos ali entonces en marcha novos parques caninos en concellos máis pequenos e que ao final algunha das cidades sigue sin ter interese. Sector primario, proposta do Consello de Medio Rural, hoxe fixemos un balance, ratificación das medidas que estamos poñendo en marcha para evitar a entrada en Galicia dunha enfermidade que preocupa e moito os nosos gandeiros. Estou falando da dermatose nodular contaxiosa, é unha enfermidade grave para o gando, transmitida a través dun mosquito, non afecta ás persoas, é certo, nin aínda que teñan contacto cos animais, nin consuman a carne ou o leite, pero sí que afecta gravemente aos animais infectados, tanto que, segundo as normas da Unión Europea, hai que sacrificar a todos os animais dunha granxa, aínda que solo haxa un único caso positivo. Os focos agora mesmo en España son 20, están todos localizados en Cataluña e en Aragón, e o que temos que facer é todo o que este na nosa man para evitar que se propaguen a Galicia. Por lo tanto, hoxe o que acordamos foi manter as medidas diseñadas para evitar a entrada da dermatose nodular en Galicia e, ao mesmo tempo, facerlle unha serie de demandas de coordinación ao Goberno Central e á Unión Europea. Como digo, a principal prioridade para a Xunta é evitar a entrada dun animal infectado en Galicia, por lo tanto, caso un positivo, e, polo menos, os acordamos que ata finais do mes que estamos escomezando, ata finais do mes de abril, sigan vixentes as seguintes medidas. Primeiro, nos mercados e feiras de gando ordinarios que se celebran periódicamente, en Galicia só poderán participar animais procedentes de explotacións galegas, non procedentes de fora. Se se quere facer algunha contación de gando que non sexa as feiras ordinarias, pois, por exemplo, posas, concursos, exhibicións, hai que solicitar un permiso que se concederá previo examen das circunstancias, permiso a permiso, e, dende logo, calquer animal procedente de fora de Galicia que se incorpore a unha explotación galega, xa digo, en feiras non podería ir, si se quere incorporar unha explotación en Galicia, ten que estar 28 días en corentena. Estas son as medidas a aplicar en Galicia. Ao mesmo tempo, decía, reclamamos ao Goberno unha coordinación xeral, este é un problema a nivel nacional, e esa coordinación, aparte de queremos que se homoxenicen, que sexan homoxéneas as medidas que anunciei agora que tomamos para Galicia, intentar unha homoxeneización en todo o territorio nacional e tamén en canto ás indemnizacións que no seu caso. houbera que pagar os afectados. E a Unión Europea tamén lle facemos demandas. Como saben, a conselleira de Medio Rural estivo a semana pasada en Bruselas co comisario encargado dos temas de sanidade animal, trasladándolle o que estamos facendo en Galicia, facendo unha serie de reclamacións. A máis importante é que exista unha vacina das chamadas marcadas, é dicir, que permita diferenciar entre os animais vacinados e os enfermos sin vacina. Agora mesmo non se pode diferenciar cando un animal dá positivo si é porque se administrou a vacina ou é porque está enfermo directamente e, por lo tanto, eso obligaría ao sacrificio. Por lo tanto, unha vacina que permita esa distinción, e esa vacina ten que vir a nivel europeo. Porque a todo agora non se están vacinando os animais precisamente por esa circunstancia. Cambio de consellería de acordo a proposta da Consellería de Emprego, hoxe demos o visto e prace ao Plan de Impulso da Rede de Mercados Excelentes de Galicia, Horizonte 2030. Estamos falando de 23 millóns de euros, co que queremos que os catro mercados excelentes que existen ahora mesmo en Galicia, Tomiño, Vilagarcía, Pontedeume e Carballo, se engadan ata 25 espazos, 25 mercados máis. Tanto unha folla de ruta para colaborar cos concellos, que son os titulares destes mercados, donde haberá novos requisitos, pois, por exemplo, para acollerse a este plan e estas subvencións, a Xunta de Galicia subvencionaría ata o 70% dos custes de conversión deste mercado en excelente. Pois se pide que os edificios teñan valor patrimonial, que xa haxa estudios, prospeccións feitos para implantar melloras nos mercados, terán prioridades se están en cascos históricos, si concentran as súas vendas en produtos que sexan motor da economía local. Bueno, unha serie de características que están nesta folla de ruta, 23 millóns ata o ano 2030 para transformar en excelentes 25 mercados en Galicia, con apoio por parte da Xunta, como decía, ata o 70% dos custes desta transformación. En política social seguimos asinando acordos coas entidades que traballan na área de discapacidade. Nesta ocasión son tres as beneficiadas: a Federación de Asociacións de Persoas Sordas de Galicia, para manter o servicio de intérpretes en lingua de signos nos actos públicos e tamén nos actos que se solicite esta participación, esta traducción por parte de entidades de carácter social, a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, COGAMI, e a Federación Galega de Asociacións de Atención a Persoas con Parálisis Cerebral, ASPACE Galicia. En total, son 1,8 millóns de euros os que destinamos a estas tres asociacións. Acordos sanitarios: o primeiro, o convenio de colaboración coa Asociación de Enfermos de RIL Alcer de Lugo, un convenio específico que mantemos coa asociación en Lugo, para sufragar o traslado dos pacientes que teñan que someterse a hemodiálise nesta área sanitaria en Lugo. Son casi 700.000 euros para atender os desplazamentos da media de 160 pacientes que usan este servicio cada mes. Con este convenio se facilita moito o proceso, xa que a asociación se encarga de todo, o paciente non ten que pasar ningún tipo de gasto ni facer ningún tipo de trámite para que se lle resarzan os costes nos que tuviera incurrido, encárgase de todo a asociación gratuitamente para o paciente a través deste convenio que asina de casi 700.000 euros coa Xunta de Galicia. Outro acordo en materia de sanidade: seguimos dando pasos para manter ese liderado a nivel mundial en vacinación, especialmente a infantil, para ter o calendario vacinal infantil máis completo do mundo. Hai só unha semana recordarán que anunciábamos no Parlamento unha nova vacina frente á meninxite que se vai a administrar aos nenos e nenas aos 12 anos e seguimos apostando por outras vacinas de vanguarda. E o acordo de hoxe os acordamos investir 5,3 millóns de euros para comprar 110.000 doses da chamada vacina 20 valente para previr enfermedades como o neumococo, neumonía, no, fronte, o sea, perdón, para previr frente ao neumococo e protexer de enfermidades graves como a neumonía, a sepse ou a meninxite, perdón. Son 110.000 doses, a vacina 20 valente, que está indicada para bebés 2, 4, 6 e 11 meses, serían os períodos de administración, os adultos a partir de 65 anos e determinados grupos de risco, sobre todo pacientes oncolóxicos. ou con patoloxías hepáticas. Hai que decir que este proceso constante para adquirir vacinas está dando o seu resultado. Ahora mismo as tasas de cobertura son superiores en Galicia á media estatal. A día de hoxe, o 97% dos bebés nados en Galicia vacínanse fronte ao neumococo e máis da metade dos galegos de 65 anos tamén se vacinan. Cambio de acordo, Consellería de Presidencia nas súas competencias en materia de mobilidade, hoxe autorizamos a proposta desa Consellería licitar a nova concesión de transporte regular de viaxeiros por estrada entre A Coruña, Ferrol e Lugo. Ten unha cobertura, o traxecto total de 60 concellos, casi 9.000 usuarios, e son 2,7 millóns de euros ata o ano 2030. Este contrato, esta nova concesión ten novedades. A máis destacada probablemente sexa a creación dun novo servicio de autobús directo entre cidades. Xa existe entre Lugo e Coruña e agora establecemos un servicio directo entre Lugo e Ferrol. Non directo exactamente, ten unha sola parada nas Pontes de García Rodríguez que ven derivado de que, bueno, as estadísticas amosan que hai casi medio millón de desplazamentos entre as Pontes e Coruña cada ano e, polo tanto, por eso facemos esta parada intermedia. Fora deso é un servizo directo entre Lugo e Ferrol, insisto, con parada nas Pontes. É o segundo directo logo da Coruña do servicio que xa existe entre a Coruña e Lugo. Cambio de consellería, a proposta da Consellería de Economía, seguimos desenvolvendo chan industrial, seguindo o criterio de facelo de xeito prioritario, lóxicamente, nos lugares que xa están colmatados e que siguen tendo unha demanda alta de instalación de empresas que se queren instalar por primeira vez ou queren ampliar as instalacións que xa teñen. Tocoulle neste acordo ao polígono de Palas de Rei, hai 67 empresas xa asentadas que facturan máis de 100 millóns de euros ao ano e serán casi dúas terceiras partes do emprego na zona. Teñen o solo industrial esgotado, sigue habendo demanda e, polo tanto, hoxe acordamos licitar as obras para incrementar nun 53% a superficie do parque empresarial en Palas de Rei. 2 millóns de euros, 17 novas parcelas, e a previsión é que as parcelas estean dispoñibles antes de que remate o vindeiro ano, ano 2027. Cambio de consellería, varios acordos da Consellería de Infraestructuras e Vivenda. Primeiro, en infraestructuras, execución de sendas, o Plan de Sendas de Galicia. Son en dous concellos, un no Concello de Lugo, unha senda peonil que vai paralela á estrada Lugo 234, o seu paso pola parroquia, perdón, de San Martiño de Ombreiro. 870.000 euros para facer unha senda de algo máis de un quilómetro, 1,2 quilómetros. E o segundo concello onde imos facer sendas, dúas, neste caso, é no concello de Laxe, na provincia da Coruña. Dúas novas sendas, a marxen de estrada AC 433, cun investimento de 1,1 millóns de euros. Unha que unirá o núcleo de Castrelo coa senda xa executada en Serantes e outra que comunicará Serantes co casco urbano de Laxe. En total, 2 quilómetros de senda neste concello, 1,1 millóns de euros. Outro acordo en materia de infraestructuras, recordarán que estas semanas estamos traendo, conforme están xa preparados os expedientes de contratación, os contratos para seguir mantendo a rede viaria autonómica, máis de 5.500 quilómetros de estradas autonómicas que teñen que estar mantidos axeitadamente. E hoxe demos o visto e prace a investir 3,5 millóns de euros en renovar, reparar o firme de oito estradas que percorren 10 concellos da Costa da Morte: A Baña, Cabana de Bergantiños, Cee, Fisterra, Laxe, Muros, Muxía, Santa Comba, Vimianzo e Zas. En total, 65 quilómetros de vía, 3,5 millóns de euros para a súa conservación. E decía que había acordos, como todos os consellos, en materia de vivenda, para seguir cumprindo os obxectivos de legislatura que temos marcados, e eso nos leva a acordar licitar obras para construir vivenda pública en dos concellos que previamente xa cederan os correspondentes terreos á Xunta de Galicia. Estou falando dos concellos de Teo, en Coruña, e de Lalín, en Pontevedra. Hoxe acordamos licitar as obras para construir 43 vivendas nestes dous concellos. O custe total son 8 millóns de euros. 5 van ser para 26 inmobles de promoción pública na zona das Galanas, en Teo, que se van engadir a outras 36 que se van facer noutra parcela que tamén nos cedeu o Concello, e os outros 3, algo máis, 3,2 millóns de euros, é para construir 17 inmobles nunha parcela cedida polo Concello de Lalín na zona da Ronda Leste Agro. Dous acordos en materia de educación, o seguinte, o último, explicará o conselleiro máis polo miúdo. O primeiro ten que ver cos pasos que seguimos dando para avanzar no modelo de ensino híbrido posta en marcha pola Consellería de Educación. A Lei de Educación Digital vai convertir a Galicia na primeira comunidade en regular o uso da tecnoloxía nas aulas. Estamos a mellorar o programa EDIXGAL e, ao mesmo tempo, estamos compatibilizando todo isto co mantemento de modelo de ensino tradicional baseado máis no papel, que dá lugar a ese modelo de ensino híbrido ao que antes me refería. Queremos, por suposto, que os alumnos adquiran as competencias digitais necesarias na sociedade de hoxe, pero sin esquecer, polo tanto, o uso de materiais tradicionais. Xa desde este curso os colexios con EDISGAL combinan ordenadores e libros de texto e, de feito, hai que recordar que o modelo híbrido é elexido por 8 de cada 10 centros que están adheridos ao sistema EDIXGAL. E como queremos seguir nesta dirección, hoxe aprobamos no Consello licitar a compra de novos materiais didácticos en papel para reforzar o ensino híbrido nos centros educativos galegos, por importe de algo máis de 1.100.000 euros. Serán, basicamente, e sobre todo, fichas didácticas, materiais con exercicios, actividades ou fichas para realizar prácticas de ciencias sociais, naturais ou matemáticas e, ademais, outro tipo de elementos para levar a cabo estas prácticas, lupas, básculas, cintas métricas ou mapas. Todo elo 1,1 millóns de euros. Recordo que a implantación do modelo híbrido vai ser progresiva, empezaremos por diferentes niveis educativos, iremos subindo, e o obxectivo é beneficiar neste modelo híbrido a 25.000 alumnos e alumnas nos vindeiros 2 anos. E o último acordo, que, como decía, explicará máis detidamente o conselleiro, se refire a un importantísimo asunto de carácter estructural no que a Xunta está embarcada en dai tempo, que adoptar medidas para seguir reducindo a taxa de abandono escolar en Galicia. Os datos non son malos. Pechamos 2025 cunha taxa do 10,4%, que é 3 puntos por debaixo da media estatal de abandono escolar. E, se retrocemos un pouco, ano 2009, advertimos unha notable melloría. Hai 15 puntos menos de abandono escolar en Galicia do que había no ano 2009. Pasamos do 26 a un pouquiño máis do 10%. Evidentemente son bos datos, imos no bo camiño, pero non podemos conformarnos, ni moito menos. Por exemplo, hai cifras todavía que teñen que preocuparnos. A taxa de abandono educativo temperá sigue, por exemplo, sendo o doble entre os homes que entre as mulleres. Por lo tanto, a Xunta vai seguir adoptando medidas, imos poñer en marcha un programa específico para reducir o abandono escolar centrado en varóns e na poboación emigrante, entre outras medidas. Pero para explicalo máis polo miúdo, dou a palabra ao conselleiro. Bueno, moitas gracias, presidente. Como ben acaba de dicir o presidente, unha das liñas estratégicas do sistema educativo galego foi e é pois, fomentar, reducir a taxa de abandono educativo, é dicir, reducir aquelas persoas que salen á rúa sin ningún tipo de titulación, porque eso os condena, en certa medida, a unha serie de itinerarios vitales complexos e difíciles que se van manter ao longo da súa vida adulta. Os datos están encima da mesa, temos un abandono que se sitúa aproximadamente nun 10% do alumnado, moi por debaixo da media estatal, que está prácticamente nun 13, e tivemos nos últimos anos unha senda continua de reducción, dende o 26% que comentaba anteriormente o presidente a en torno ao 10 actual. Obviamente son datos positivos, pero que nos deben seguir incentivando a intentar mellorado. E por iso hoxe presentamos no Consello da Xunta un novo programa, o programa Cualifica Talento, que é unha iniciativa que está pensada para actuar sobre aqueles colectivos que temos identificados como os que se produce máis abandono nos mesmos. Non? Estamos ante personas fundamentalmente do sexo masculino, é dicir, homes entre 18 e 24 anos, e tamén personas inmigrantes. Digo homes entre 18 e 24 anos porque a taxa, hai un dato obxectivo, a taxa de abandono escolar na poboación masculina está aproximadamente nun 14%, nun 13,5%, e, sin embargo, na poboación feminina está nun 7,2%. É dicir, o abandono é máis un problema, digamos, de xénero masculino que de xénero feminino. Con este novo programa desenvolveremos accións para achegarnos, para buscar o contacto con estas personas informados e poñerlle a disposición itinerarios formativos que lle permitan acadar unha maior cualificación para poder mellorar o seu posicionamento profesional. O obxectivo é reducir o abandono, por suposto, pero tamén aproveitar todo este talento ofrecéndolle máis oportunidades para mellorar a súa cualificación, por extensión o seu futuro, e dotar tamén aos nosos sectores productivos de recursos humanos máis formados e máis preparados. Como imos facer? Crearemos equipos de orientación específica nas áreas urbanas. Estos equipos van estar integrados, formados por persoal especializado, fundamentalmente persoal orientador, orientadores e tamén profesores de formación e orientación laboral, os que se denominan no argot os profesores de FOL, que hai nos centros de formación profesional. Nestos equipos, primeiro se identificarán os posibles beneficiarios. Contactarase con eles, fundamentalmente por vía telefónica ou por outras vías, se lle proporcionará información e asesoramento específico e se fomentará a súa reincorporación ao sistema educativo cas medidas de flexibilización necesarias para que posteriormente poidan dar o salto ao mundo profesional con máis garantías. Para isto, usaremos, por unha parte, as novas tecnoloxías, ferramentas de intelixencia artificial como OPI Orienta, na cual se dá toda a información de oferta e itinerarios no ámbito da formación profesional, pero tamén estaremos en contacto e traballaremos mau a mau con organizacións como Cáritas ou colectivos ou asociacións que realizan, pois, un labor de atención a persoas desfavorecidas ou tamén a persoas inmigrantes. Os equipos de orientación, estos equipos, analizarán as circunstancias particulares individualizadas de cada persona para propoñerlle as opcións formativas e educativas máis axeitadas. E serán fundamentalmente dúas. Por unha parte, a formación profesional acelerada e, por outra, todas as ensinanzas que serán nas escuelas para persoas adultas, é dicir, nas EPAPUS e tamén, neste caso, nas escuelas oficiais de idiomas, pensando no ámbito das linguas. Os itinerarios formativos, obviamente, se adaptarán ás características destas personas. Non é o mismo ter, pois, unha titulación, o que se dicía anteriormente, de graduado que non tela, ou ter coñecemento, no caso das persoas emigrantes, ou non ter coñecemento dunha lingua cooficial de Galicia. Esta formación se impartirá, se poderá cursar nos centros de formación profesional, nos centros de educación para adultos, nas EPAPUS e tamén nas escuelas oficiais de idiomas. E tamén, a maiores, se promoverá a incorporación destas persoas aos procedementos de acreditación de competencias que poden tamén facilitar ter un recoñecemento da experiencia laboral por parte das persoas que participarán neste programa. Estamos xa neste momento traballando na conformación dos equipos de cualificación de Cualifica Talento. Nos próximos meses, de xeito inmediato, comenzarán a conectar, a contactar coas persoas interesadas, digamos, co perfil Diana, neste caso, para que se poidan xa no verán matricular e comenzar a súa formación, os seus itinerarios formativos xa no curso que ven. Estimamos inicialmente, pois, un público Diana en torno a 10.000 personas, que alcanza en torno a 10.000 personas, e xa no vindeiro curso o noso obxectivo é achegar, tamén de xeito progresivo, pois estas medidas a aproximadamente 2.000 personas, como xa dixen, co obxectivo de mellorar a súa cualificación, a súa formación e, por conseguinte, a súa empregabilidade. Cualifica Talento non é unha acción aillada, senón que se vencella con outros plans e outras estrategias. Así, este novo programa se enmarca dentro do Plan FPGAR 360, o Plan FPGAR 360 de Orientación Profesional Integral, que se foi presentado e aprobado no seu momento, e tamén se vencella, tamén se aliña co programa de acollida, e apoio educativo ao alumnado estranxeiro, un programa incluído dentro do Plan Mega que presentamos fai 2 anos. Tamén estas medidas teñen un novo puro, acaban de recibir un novo puro, porque fai moi pouco aprobamos no Consello da Xunta de Galicia tamén o novo decreto de ordenación da formación profesional, onde unha das liñas prioritarias deste novo decreto precisamente é o diseño e o impulso da FP acelerada, unha modalidade de FP que, quero recordar, só se dá en Galicia e é exclusiva hasta este momento, pois, de Galicia. Tamén compre lembrar que ademais temos en licitación o proxecto Edugaria, un proxecto que incorporará a inteligencia artificial á xestión e avaliación educativa para reducir o abandono escolar. En definitiva, estamos a intensificar as medidas para identificar as persoas en situación de abandono e promover a súa reincorporación ao sistema educativo e así darlle máis oportunidades laborales e fortalecer tamén as estruturas productivas. Para a Xunta de Galicia o abandono non é un dato, non é só unha porcentaxe de personas que non teñen un título. Nós entendemos que reducir o abandono é fundamentalmente xerar oportunidades para as personas, desenvolver talento e, en definitiva, ser capaces de ter recursos humanos máis cualificados, máis preparados e que lle poidan facer frente, pois, aos retos que temos por diante na Galicia calidade que todos desexamos. Por a miña parte, pois nada máis, e quedo á súa disposición, pois se queren facer algunha pregunta vencellada a este asunto ou outro vencellada á Consellería. Pois moitas gracias. Bo día, presidente. Dúas cuestións. A primeira relativa ao pleno do mércores no Parlamento, ese debate de Estado de Autonomía. A oposición di que a maioría das propostas do ano pasado quedaron en papel mollado e queren saber si vai a presentar este ano obxectivos que poida cumprir. Por outra banda, quería preguntarlle se comparte vostede o que dicía o director da Axencia de Turismo de Galicia de que os localismos están impedindo ter unha política aeroportuaria sólida, en consecuencia tamén turística, e se cree axeitada esa proposta que facía o clúster neste sentido de especializar os tres aeroportos galegos. Gracias. Sí, mire, en respecto do DEA, do debate desta autonomía, terá lugar a partir do mércores no Parlamento. Me gustaría primeiro destacar, sei que non debe ser así, pero visto o panorama que vemos noutros sitios, a normalidade institucional que supón que en Galicia haxa debate esta autonomía todos los anos, salvo o ano que hai investidura, igual que aprobamos orzamentos, celebramos un debate sobre o Estado de Autonomía. Creo que o que hai que facer, e o que imos facer, farémolo primeiro para rendir contas do feito a toda agora, estamos xa no ecuador desta legislatura, e tamén para falar do que queremos facer no tempo que resta. Hai unha guía que é o programa electoral, os compromisos cos que os galegos nos deron a súa confianza, outros, ademais, que fomos anunciando derivados das circunstancias, e isto é o que imos explicar. Polo tanto, no debate, por suposto, falaremos diso. O nivel de cumplimento é alto, 85%, decíamos en días anteriores, moitos xa rematados, outros en marcha, lóxicamente, porque restan todavía 2 anos de legislatura. Bueno, a oposición está, por suposto, no seu dereito e probablemente no seu papel de facer críticas, sempre as fai, normalmente, sin coñecer as propostas, e eu intentarei demostrar, xa digo, para facer balance e para facer novas propostas no DEA, que as cousas se están facendo, creo que, bueno, como é a nosa obriga, cumprindo aquelo o que nos comprometimos. Xa lle gustaría ao Bloque Nacionalista Galego ter o mismo nivel de cumprimento nese programa. Co que lle deu a investidura a Pedro Sánchez e do cal está todo sin facer a día de hoxe. Respecto da segunda pregunta, mire, na miña opinión, notase que xa nos estamos achegando, queda un ano para as eleccións municipais, e, bueno, pois, os de sempre empezan a facer o de sempre. Temos dito moitas veces que o fácil sería que quen ten as competencias en materia aeroportuaria, que é o Goberno Central, se ocupara en exclusiva de que os aeroportos que dependen exclusivamente deles funcionen de xeito axeitado, coordinado, homoxéneo e armonioso en todo o territorio nacional. Como evidentemente non o está facendo, por lo menos non está facendo de xeito exclusivo, e nós non podemos quedarnos cruzados de brazos vendo como baixan os tráficos, pois por eso fixemos esta proposta. A mí me gustaría, ao final é o mesmo partido o que goberna ou goberna, polo menos nos concellos dos que están viñendo as críticas, o mesmo partido que goberna na administración da que depende Aena. Xa podían vir un pouco coordinados de casa. Como non é así, pois nos ofrecemos a nosa colaboración con esa proposta de promoción en destino. O fácil sería non facer nada diso, pero creo que non sería responsable. Sí, dende logo, eu creo que é necesario coordinarnos, para eso estamos nós. Galicia ao final é un destino único con tres aeroportos e, por suposto, todos teñen dereito a ter tráficos aéreos. É bo para toda Galicia que cada un dos tres aeroportos funcionen, en eso estamos. Eu non vou criticar nunca cando se fan propostas, pode estar máis ou menos de acordo. O clúster fixo a súa proposta, é unha proposta, dende logo, do clúster. A nosa proposta de coordinación non vai por aí, pero benvidas esas propostas. Para ponerse victimista e decir, como sempre, que a culpa é dos demais, para eso xa están algúns responsables municipais. Boa tarde, presidente. Respecto ao paquete de axudas que aprobara no Consello da Xunta da semana pasada para paliar a crisis da guerra do Irán, sectores do agro, da pesca e do transporte botaban en falta que non houbera tamén medidas ou axudas directas para paliar ou amortecer a subida dos combustibles, porque consideran que este era o que máis lle golpeaba e o que máis urxía adoptar. E dicían que outras comunidades sí que adoptaran medidas nese sentido, como Baleares ou Canarias. Entón, a cuestión é por que a Xunta optou por non disponibilizar este tipo de axudas directas. Gracias. Bueno, primeiro, cada comunidade autónoma ten as súas circunstancias, esas dúas que vostede nomeaba, ademais, moi especificamente, sobre todo en materia fiscal, en materia de combustibles, e en todo caso sí que hai axudas directas da Xunta de Galicia. Oiga, o 50% dos descontos en combustible que puderon ter os galegos durante estas vacacións son asumidos pola Xunta de Galicia cunha rebaixa nesa mesma cantidade nos orzamentos. Non son axudas o 100% do Estado, o 50% son da Xunta de Galicia, xa as cuantificamos e, polo tanto, creo que unha cantidade importante que se engade o máis de 150 millóns noutro tipo de medidas. Boa tarde. Nesta semana de debate de Estado de Autonomía quérolle preguntar por unha senda que está seguindo o PP a nivel estatal, podemos decir, que é o de adianto electoral. Quérolle preguntar se isto vai interferir de algunha forma en Galicia, é dicir, se vostede ten planeado esgotar a legislatura. E por outra banda, hoxe arrancou xa o xuizo polo caso Kitchen, que hai, bueno, ex altos cargos do PP investigados. Quérolle preguntar que opina vostede deste caso e das cuestións das que se acusa o seu partido, PP, para ocultar casos de corrupción. Gracias. Mire, teño dito varias veces que o que decida cada presidente ou presidenta autonómica, lóxicamente, baixo a súa responsabilidade, atendendo as circunstancias de cada comunidade autónoma, tanto nas opinións que poden vertir como en decisións tan importantes como a data electoral. Eu, desde logo, a día de hoxe, acabamos de pasar, inda non, o Goberno tomou posesión a mediados de abril, o ecuador da legislatura, a miña intención é ter moito tempo por diante para executar todo aquilo que nos comprometemos, que é o que a xente nos exixe. E por eso decía que no debate desta autonomía faremos balance do feito a toda agora e falaremos do que queremos facer no tempo que resta. Por lo tanto, para eso é necesario que reste tempo e a día de hoxe a estabilidade institucional e o tempo por diante para facer cousas eu o valoro moito. Respecto da segunda pregunta, sí, efectivamente, hoxe empezan dous xuicios, non só un, empeza o xuicio denominado, coñecido como caso Kitchen, que xulga a actuación dun goberno que xa non é goberno, hai bastantes anos, o caso Koldo Ábalos, que tamén enxuiza a actuación de persoas que xa non forma parte do goberno, pero o goberno permanece e están moi vinculadas directamente a xente que permanece no goberno, empezando polo seu presidente. E, polo tanto, nos dous casos, eu digo que si para eso son os xuicios e para eso ten que falar a xustiza, se hai culpables e se acreditan delitos, caiga sobre eles o peso da lei sen ningunha dúbida. Nos dous casos, e, dende logo, o que non vale é, como algúns responsables políticos, incluso do goberno, están facendo, falar moito de un para que non se fale do outro. Hai que falar dos dous e decir que haxa xustiza nos dous. Bos días, eu quería volver sobre o debate do Estado da Autonomía de pasado mañá. Quería saber si nos pode facer algún pequeno avance de por onde van ir esas propostas novas. Gracias. Bueno, primeiro, insisto, eu doulle moita importancia a explicar o xa feito ata agora e poñelo en valor, faise cos recursos dos galegos e, ademais, o que sirve é para constatar que aquelo o que nos comprometemos o facemos. E se algunha cousa non se pode facer, por suposto tamén somos responsables deso, e hai que explicar cales son as circunstancias. Digo porque eso vai ser unha parte, polo menos a miña intención, na que quero centrar o debate desta autonomía, e a partir de aí as propostas, algunhas xa están en marcha, hai que completalas, e outras serán novidades pois, derivadas do devir diario, das circunstancias que van aparecendo, de novos problemas que hai que solucionar, pero o eixo vai seguir sendo a vivenda, que, dende logo, é un dos temas centrais desta legislatura. Hai cousas que cumprir en materia de vivenda, novas cousas que aportar, facer fronte a cuestións que agora mesmo están de actualidade e que son moi necesarias, se poden convertir en problemas, xa están afectando a nosa productividade e, polo tanto, queremos actuar sobre iso e tamén seguir insistindo en facer todo o posible para ampliar as coberturas de carácter social. Tamén temas fiscais, de rebaixas, acabo de facer un balanzo do que está agora mesmo en vigor, que van poder disfrutar os galegos cando fan a declaración, e queremos seguir, xa saben, o que digo sempre, a nosa intención é non subir impostos e cando podemos baixalos. Por lo tanto, balance por unha banda e por outra propostas que afectan moi directamente a vida de moitos galegos e galegas. Moi boas, presidente. Este ano abriuse a posibilidade de que os hospitais puidesen emitir partes de incapacidade temporal cando hai ciruxías programadas con ingreso programado, pero dende entón, facendo contas, parece que asumiron o 2% das baixas que se emiten xeralmente neste período outros anos. De feito, a Asociación de Medicina Familiar e Comunitaria di que se liberou a cada facultativo dunhas dúas baixas de media. Que valoración fai deste balance o Executivo e se considera ou se se podería considerar que o plan non está funcionando? E de cara aos aeroportos, gustaríame por confirmar, comenta que a súa proposta de coordinación non vai pola vía que propuxo o clúster de centrar os aeroportos de Vigo e a Coruña nos negocios. Rexeita a Xunta entón esta proposta e podería avanzarnos algo máis ao respecto? Moitas grazas. Sí, a primeira pregunta. Bueno, era unha medida novidosa e, polo tanto, como toda medida novidosa é complexa, os arranques sempre son máis lentos. Por suposto que hai que mellorale, por suposto que hai que mellorar esas cifras e, bueno, no debate desta autonomía falaremos dese tema sin ninguna dúbida porque é un asunto que agora mesmo decía que hai cuestións que están comprometendo a nosa productividade, aí están as cifras a vista de todos e, polo tanto, bueno, remítome ao que dentro de 2 días falaremos dese tema e de outros e haberá propostas nese sentido. Respecto da segunda pregunta, sí, efectivamente, o clúster fixo unha proposta no outro día nunha reunión co Consello de Presidencia, nos escoitámola, insisto, agradezo sempre as propostas, e que a postura victimista de decir que se encarguen os demais de facelo todo e eu solo me queixo, eso xa sabemos quen son especialistas. É dicir que unha proposta non teñamos nin por que estar de acordo, ao menos na súa totalidade, ou mesmo na súa esencia, nin por que seguila. Escoitar é que escoitar a todo o mundo e a nosa proposta é coñecida: non subvencionar, polo menos non esa a nosa idea inicial, fixémola ata un tempo, unha idea que foron abandonando moitos concellos que o facían tamén, Non facer subvencións directas a líneas aéreas e facer unha estrategia máis intelixente en promoción de destino, que, por outra banda, foi o que nos suxeriu a mesma AENA, que non esquezamos que ao final é o responsable exclusivo da coordenación da política aeroportuaria, e os demais podemos facer aportacións. Por tanto, promoción en destino, e iso se pode facer nos tres aeroportos, e, polo tanto, queremos a implicación de todas as administracións, que en Galicia son, dende logo, os concellos con aeroporto, pero non solo, porque hai áreas de influencia tamén os que atañe, e as diputacións, que aí tamén teñen moito que decir, e seguiremos avanzando. Esta mesma semana haberá avances e máis concrecións sobre a proposta que fixo no Comité de Coordinación o conselleiro hai un par de semanas. Moi ben, pois moitas gracias.